A idea era crear un espazo cultural, un cinema, unha librería e un laboratorio de vídeo e gráfica. Como un proxecto laboral e cooperativo. necesitábamos poder facela realidade, para iso necesitábamos unha cantidade de diñeiro que non tiñamos. A entidade que apostou polo proxecto de Numax foi COP57, que é unha entidade da economía social, que foi capaz de ver máis aló do curto prazo e entender o valor engadido que lle podía traer a esta cidade un proxecto como a Numax. Fomos avalistas de Numax porque queríamos que algo tan fermoso como este sitio existira na nosa cidade. Que persoas como a min apoyemos estes proxectos con nosos cartos fan que cousas que igual non iban a ocurrir acaben sendo unha realidade. As entidades financiadas somos socias da propia COP57 e axudamos a construir e consolidar ese proxecto. Proxectos como este só son posibles grazas ao colectivo. COP57 ofrece condicións de solvencia e de liquidez moitísimo mellores que as dos bancos convencionais. Ao mesmo tempo, os teus aforros se acaban utilizando en proxectos que están alineados cos teus propios valores. Podes estar financiando que os teus barrios, que a túa contorna prospere económicamente e que se coiden o medio ambiente e das persoas.